A chegada da borrasca Carlota a Galicia obriga a comunidade educativa do Colexio Fruebel a volver mirar cara arriba e non nos referimos ao ceo, senón ao teito. Coas chuvias e o mal estado da cuberta do centro regresarán as filtracións. Últimamente chamase Aquapark Fruebel, nós sabemos o que estamos facendo, non queremos, despois de 10 anos, non queremos simplemente palabras nin compromisos que ao final non quedan en nada e vémonos obligados a estar aquí na rúa simplemente para protestar para que non chova no colexio, que parece de broma, pero isto é o que temos. Esta mañá familias e alumnado celebraron a súa terceira xornada de mobilizacións. As protestas continuarán ata que consigan que a Consellería de Educación se comprometa por escrito a levar adiante a terceira fase da reforma do centro, que actuará no tellado. Unha actuación que acumula un retraso de máis dunha década. Ante a incompetencia da Xunta durante 10 anos no noso centro, o Fruebel, solicitamos reforma xa. Ante a falla de compromiso con falsas promesas de proxectos fantasmas, reforma xa. Ante a urxencia dunha publicación oficial no DOGA do proxecto aprobado, reforma xa. Ante as inxurias producidas polos cargos que parecen vitalicios e por iso non se comprometen, reforma xa. A comunidade educativa insiste en que na situación actual o colexio non é seguro para a cativada. Non queremos máis caídas dos nosos fillos, non queremos máis piscinas naturais, non queremos un protocolo de vixiancia nos recreos para que a xente non esvare en infantil e primaria. Non queremos que os nenos non poidan correr dentro do colexio, non queremos que lles chova no interior, non queremos máis caldeiros recollendo auga, nin sinais de perigo nos pasillos. O que queremos é reforma xa. Pola súa banda, o xefe territorial de Educación asegurou ás familias que as obras comezarán en 2024 e rematarán en 2025 cun investimento de 1,1 millóns de euros.